A colleita de grelo ameaza a oferta dispoñible de cara ao Entroido. Os cocidos perigan pola pouca cantidade recollida ata o momento nun ano no que as choivas pasaron por auga o crecemento desta verdura. Se hai unha comida típica coa chegada do frío e do entroido a Galicia, esa é o cocido un dos elementos fundamentais para cociñalo e para moitos botarlle grelos. Con todo, este 2025 está marcado pola pouca presenza desta verdura nos comercios. Os vendedores apuntan ás choivas do ano pasado como principais culpables na menor colleita deste ano. Sinalan, iso sí, que sempre hai períodos nos que diminúe a cantidade recollida e esperan que o vindeiro repunten os números. Este ano non está abundante o tema, eh? No, pouco. Non sei se foi polas chuvias, morreu a rabiza na leira e non hai, pero pouco. Si, hai anos que hai sempre unha baixiña deles, eh? Seguramente para o ano xa va máis. Isto suele pasar. Para o ano seguro que xa hai máis abundancia. As chuvias de aí atrás afectaron bastante, o frío, queimounos e agora hai poucos. Teresa Pretal afirma que esta carestía de grelos chega no peor momento posible, xa que o frío fai que o sabor desta verdura se intensifique, podendo desfrutala ao máximo. Home, ahora co frío ponse máis sabroso o grelo. Non é que apetezcan, é que o grelo está máis sabroso. Non é o mismo que cando fai calor, está moito máis sabroso. De cara ao entroido, os vendedores aseguran que non haberá grelos para todos. Sinalan que quenes queiran mercalos deberán estar atentos aos encargos e facer os pedidos con tempo. Esperan unha alta demanda de grelos ao ser case o único alimento dispoñible para o cocido. Para o antroido non vai haber para todo o mundo, porque o grelo vai medrando, necesita un tempo de recuperación, entón vai habendo por a semana, pero esas cantidades tan altas que vendemos en carnaval non vai haber para todos. Para os encargos seguramente, para a ama de casa que é máis previsora. E logo temos o repolo, que sempre che quita do apuro, o repolo vén de Portugal, de Vilanova, non hai problema. Pero o grelo, como non seas previsor, un bo ama de casa, non vas a encontralo. Como non sea repolo ou bretón, hai quen lle bota navicol, pero xa non fai o caldo dulce, quítache dun apuro, pero non é tan rico. O sea que é repolo e bretón, e a nabiza e o grelo.